Non foi fácil, pero conseguímolo. Eu creo que é non sei, algo moi bonito que pasou onte para toda Galicia, o ascenso do Deportivo por fin á primeira división, e hoxe queríamos como fora que algún xogador do Deportivo pudera acompañarnos hoxe aquí. Non está aquí físicamente, estarán en breve aquí no plató, pero hoxe podemos saludar, que xa está por aí, non? Saludar ao grandísimo, aparte un galego, respetando a todos, pero este é un galego dos nosos, Miguel Loureiro! Hola, que tal? Boas noches. Que tal, Miguel? Moi ben, aquí de recollida na casa despois de unhas cuantas horas. Xa ves como teño a voz. Cuidado que xa hai, claro, isto foi onte acabou o partido ás 8:30, bueno, van 24 horas, pouco máis. Vou xusto xa, non me viña mal o café ese. Ti és de Cerceda, non? Sí, aquí estou, Cerceda. Ah, estás en Cerceda agora? Sí. O teu caso tamén é curioso, porque tú empezaste no Celta, estuveche en varios equipos. No, empecé no Dépor. Ah, tú empezaste no Dépor? Empecé no Dépor, vale. Depois tuve un ano no Celta, pero empecé no Dépor, sí. E tú chegache agora ou o ano pasado, volviche ao Dépor? Esta temporada é a Esta temporada. Oye, contame, cales son as sensacións ahora mismo, tío, despois de toda esta locura de que onte chegaste ás 3 da mañá a Coruña, que decir, tú agora chegaste a túa casa a Cerceda, e cando estás aí tú na casa, tú que pensas? Non me dou tempo a pensar nada, que foi encender o ordenador e conectarme con vos, non me destes tempo ainda. Pero, bueno, a verdade é que é unha pasada, non? Vimos de estar na plaza de María Pita con toda a xente, estaba cheo a reventar, e a verdade é que nada, unha pasada, un disfrute enorme, aínda sin asimilar a situación, pero, bueno, disfrutando moitísimo, celebrando, e a verdade é que, bueno, unha locura. Porque vos chegastes a que? A que hora chegastes? Ás 3 e pico da mañá? Ás 4, me parece, 4:30 ou por aí, 4:30. E a que hora vos deitastes? Boa, non nos deitamos casi, dormimos unha hora. A ocasión merecía, claro que sí. Claro, non vos deitaste, pois xa fostes ao Concello pola tarde, non? Si, tuvemos recepción en a banca pola mañá, nas oficinas ali, e despois tuvemos recepción en Estrella Galicia tamén, ao mediodía, e despois pola tarde, pois, recepción no Concello. E mañá seguides, porque, claro, mañá seguides, de recepción do presidente da Xunta, e así. A verdade que, aunque non señas moi futboleiro, ou alguén que non seña moi futboleira, o da afición do Dépor vai máis alá do deporte e do fútbol, non? As imaxes son descomunales, Sí, a verdade é que a pasión e a emoción co que vive a nosa xente o Dépor é unha animalada, non? Eu penso que en moi poucos sitios se vive deste xeito. En Valladolid tamén unha pasada, unha cantidad de xente que viaxou sin entrada, que viviu o partido desde fora só para animarnos, dentro do campo igual, escoitábase berrar a todos os deportivistas, e, bueno, ao chegar a Riazor igual, non? Ali a esplanada chea de xente, despois de ter que esperarnos non sei cantas horas de que caerá a Mundial, bueno, ese é un exemplo de como vive a xente o deportivismo. Tamén é unha pasada ver un lote de caras novas, non? De xente moito máis nova, que ao mellor non viviu o Super Dépor ou as mellores épocas do clube, pero ainda así viven, sinten as cores dunha maneira especial, e a verdade é que é unha gozada, non? Poder formar parte deste. A mí onte flipábame ver, pero moita xente no campo, bueno, e fora do campo, na Coruña, chorando, Sí. Sí, de feito comentaba con algún compañeiro, non? Que vas pola calle e a xente non che dá noraboa, diche gracias, non? Que creo que é un punto moi curioso, e a verdade é que sí, que creo que facía falta, non? Que foron anos duros, 8 anos sin pisar a primeira, pero penso que tamén unha travesía dura e complicada, e a verdade é que a xente tiña ganas de volver a estar donde se merece este clube, e a verdade é que formar parte desto, pois é, como che digo, é unha pasada. Quen é o rei da festa? Quen foi o rei da festa de noite? Non sei, hai moitos. Sí, non? A verdade é que hai competencia, pero eu creo que Mella sempre dá un nivel moi alto nestes casos, é un tío moi original e moi ingenioso, a verdade.
Isto que, claro, non sei, desde aquí vimos, claro, isto debe ser clave, non? Porque víamos a todos como unha pandilla de rapaces, sabes, de que como se levarades toda a vida xuntos e que, ou polo menos era a imaxe que dábades. Sí, a verdade é que había hai moi bo vestuario, creo que fixemos boas migas dende o principio, bueno, que co paso da temporada creo que eso foi medrando, ese sentimento, esa ilusión tamén, a verdade é que, bueno, disfrutamos cada partido, e tamén creo que o sentimento ese foi medrando coa nosa xente, esa comunión, a verdade é que, bueno, unha pasada. E tú, o sea, tú volviche agora a Cerceda, canto había, tú cando marchache da casa? Marchei con 17. Claro, pero segues vivindo aí en Cerceda ou non? Sí, ahora estou vivindo en Cerceda, sí. Ah, vale. E tú sigues o ano que ven no Depor? Ou isto non se pode preguntar? Pois non sei, teño contrato, pero esa pregunta igual non é para min. Bueno, tú fuche dos que máis minutos xogou este ano, non? Sí, a verdade que este ano, pois sí, contei con a confianza do míster, a verdade que xoguei, bueno, prácticamente todos os minutos, moi contento, a verdade, quizás non esperaba, pois, ter tan boa entrada, non? Que fose a adaptación tan rápida, chegar a un equipo novo a falta de pouco tempo para empezar a Liga, pero, bueno, o feito de estar na casa, o feito de ser a ilusión que tiña, pois creo que me facilitou tamén todo, non? Home, agora que vai molar é estar o ano que ven, non? Aí xogando en primeira, non? Despois de todo o que pasastes, non? Sí, home, está claro, a ver, eu non che podo dar unha opinión moi objetiva porque non a pisei aínda nunca, o sea que para tú nunca xogares en primeira, claro? Non, nunca xoguei en primeira, non, a verdade é que, bueno, teño tamén moita ilusión por facelo, chegamos a oportunidade agora con 29 anos, encima de facelo na casa, no Depor, pois imagínate, e aparte tú, date cuenta, é o máis grande. Tú xogas a veces de lateral dereito, non? Sí, ás veces lateral dereito, ás veces centro. Podes coincidir con Vinicius por aí. Creo que... Eso é entretenido. Eso é entretenido. Oye, mira... Creo que xa foi das frases que máis me repetiron os amigos, que lle teñen ganas, sí. Douchas gracias por poder querer conectar con nós, porque a nós tamén nos fai ilusión, porque, por sorte para nós, este programa veno máis de 200.000 persoas cada noite, e eu dixen, pois tamén está ben que os propios xogadores teñan a oportunidade de dicirlo a xente que nos está vendo agora, eu que sei, desde Ribadeo, desde deportivistas, hai por todo Galicia, hai por todo o mundo, non? A oportunidade de darles as gracias, e que creo que podes darles as gracias a toda esa xente que leva tanto tempo apoiándovos. Por suposto, pues, o que dis ti, non, grazas a todos e a cada un deses deportivistas, que os hai moitos en Galicia, pero hai moitos fora de Galicia tamén. Eu estive por moitos puntos da península, e a verdade é que en todos os lados vexo camisetas do Depor, eso é certamente curioso, é raro de ver, non? Quitando os equipos máis grandes, e, bueno, penso que somos moi afortunados de poder formar parte desto, como digo, darlles as gracias a todos e cada un deles, tamén hai moitos deportivistas fora de España, ao outro lado do charco, darlles as grazas a todos, sentimos o apoio de cada un deles, e, bueno, que siga medrando o deportivismo, que eu creo que está máis vivo que nunca. Señor, moitas gracias, Miguel. Gracias por atendernos, e unha última cousa, que bonito galego falas, Falas un galego moi bonito. Pois o da miña zona, non? Bueno, pero non sei, é bonito, soa moi bonito. Sí, a verdade que sempre tratei de falalo, cando teño oportunidade, en cativo, sinto, bueno, sempre digo, sempre que teño a oportunidade de facelo, pois sinto moito arraigo pola terra, pola nosa identidade, polas nosas costumes, a nosa fala, por suposto, que forma parte delas, non? Creo que é algo moi importante, e tamén creo que dende a posición que teño, pois creo que pode axudar moito a que outra xente se atreva a utilizala, non? E trato esa pelota. É bueno, porque o fútbol tamén é outra maneira, non? De levar a nosa cultura e a nosa lingua por aí, non? Por suposto. Gracias, Miguel, parabéns, de verdad, gracias, moitas gracias. Moitas gracias a vos. Moitas gracias. Un placer estar aquí. Gracias.